Hoxe estamos aquí para reclamar unha cuestión que é de xustiza e é unha D55 libre de peaxes. Os galegos e galegas levan décadas pagando unhas peaxes inxustas que ademais supoñen un sablazo para os petos das familias e que tamén en certa maneira dificultan o desenvolvemento económico de toda un área que afecta a 100.000 persoas. Ademais estamos pedindo algo que é viable. De feito, hai pouco tempo a Xunta de Galiza destinou 300 millóns de euros para rescatar 4 autoestradas e a pregunta é por que a G55 non? Por que o Partido Popular rescata outras autoestradas pero deixa os veciños e veciñas de Carballo, de toda Bergantiños, de toda a Costa da Morte pagando unhas peaxes que constitúen un auténtico sablazo e que son tamén unha discriminación. Estamos ademais falando dun área que ten unha poboación moi importante, son 100.000 veciños e veciñas que teñen ademais moitas deficiencias nas súas comunicacións, porque aquí o que levamos escoitado durante moito tempo é como hai promesas e promesas sobre mellora das infraestructuras, pero en realidade o único certo que teñen é que estos veciños e veciñas, pois para poder desplazarse a Coruña, para poder ir ao médico, para poder desenvolver a súa vida profesional, teñen que pagar unhas peaxes que son un auténtico abuso e unha discriminación e que en certa maneira pois o que están facendo é lastrar o desenvolvemento económico. Por outro lado, tamén temos unha autovía que ten deficiencias no seu mantemento, que ten problemas de seguridade e vemos como o Partido Popular, en vez de defender os veciños e veciñas, o que está defendendo é o negocio dunha concesionaria que se está lucrando, mentres a xente o que ve pois é que ten un coste moi elevado na súa, por a súa mobilidade. Polo tanto, desde o BNG o que reclamamos é unha cuestión de xustiza, de poñer fin á discriminación e ao agravio que viven as comarcas tanto da Costa da Morte como de Bergantiños, tendo que pagar unhas peaxes que son un auténtico abuso. Que converteu o que ia ser unha autovía gratuita nunha autopista con peaxes. En segundo lugar, o lesivo que foi esa decisión para o desenvolvemento económico e social da Costa da Morte de Bergantiños. Por un lado, polo sobrecusto que supón para familias e empresarios, pero por outro lado tamén polo lastre que supón tamén estas peaxes para a mobilidade, a conectividade e, como non, tamén para a competitividade dos nosos empresarios. A isto hai que sumarlle outra cuestión, que é que está unha vía con unhas deficiencias de seguridade e de conservación que agravan aínda máis o agravio, como digo, o agravio comparativo que supuxo que en outubro do ano 2024 non se incluíse a L55 no rescate de outras 4 autoestradas que fixo a Xunta do Partido Popular. Eu creo que nin as veciñas nin os veciños da Costa da Morte de Bergantiños, nin as persoas traballadoras, nin os empresarios e autónomos que usan a vía merecen este trato por parte da Xunta e o que sí merecen é unha AG55 segura e libre de peaxes. Por lo tanto, nós o que vamos a seguir reclamando é que esta autovía ten que ser libre de peaxes, que os veciños e veciñas da Costa da Morte de Bergantiños e os galegos e galegas en xeral que utilizan esta autovía xa levan décadas pagando unha infraestructura que se prometeu que ia ser gratuita e que neste momento, ademais, esta sería unha medida importante, primeiro para facer xustiza con estas comarcas, pero tamén porque estamos vendo unha crise de prezos que fai como cada vez a mobilidade é máis cara e esta sería unha medida importante para acabar cun agravio a esta comarca, pero tamén para axudar as familias e as empresas nun momento onde estamos vendo como as consecuencias da guerra de Irán están incrementando dunha maneira moi forte os prezos pola mobilidade e nós o que lle pedimos ao Partido Popular é que deixe de discriminar a esta comarca e que dunha vez por todas teñamos unha G55 gratuita e segura.